ao falar no terceiro lugar sempre tes a ventaja de que moitos datos xa foron ditos e entón podes centrar no importante. Meu avó me contaba sempre unha historia que aconteceu en Bercondo, nun interrogatorio da Guardia Civil a unha señora, unha familia moi humilde que parece ser que necesitaba para comer, roubar. E a señora estuvo máis de unha hora no interrogatorio repetindo o mismo e preguntaban, quenes son os ladróns? E a señora decía, os que rouban. Quenes rouban os ladróns? E así repetindo, e foi moi comentado, non? A donde vivo eu. Pois, eso que eu penso, que os que rouban son ladróns. E non os que rouban as galiñas, precisamente, que son os que acaban na cadea. Son, o peso da lei son cae, sobre cae sobre un. E, por lo tanto, considero que quem deu, que privatizou a AP9 no 2003, que ampliou 25 anos a concesión, o señor Aznar, que privatizou o señor Cascos, son ladróns. Son os timadores e son os estafadores, por as condicións nas que asinaron esta concesión e esta privatización. E por que decimos nós que as privatizacións en xeral son unha estafa? Porque o son. Temos moitos casos de como se privatizaron. Neste caso, só fai falta ver un detalle moi importante para saber o que é o precio do amigo cando se privatizaron. En 2003, o señor Álvarez Cascos, por certo, o señor Feijóo era o consellero de Política Territorial, non sei o que dixo naquele momento, o señor Feijóo, se privatizou esta estrada que xa fora rescatada cando daba perdas, evidentemente, tamén sempre funciona así, por 1.500 millóns de euros. E comprou unha SACIR. SACIR entrou nun problema económico moi grave e no 2009, para tratar de descender a súa deuda como empresa, vendeu-la. Neses anos de 2003 a 2009, evidentemente, todos sabemos que ali non se fixo ninguna inversión en infraestructura. Pero ninguna millora. Pois saben vostedes que plusvalía acadou SACIR ao vender de a City Group estas autoestradas? 852 millóns de euros. Si eso non é precio de amigos, si eso non é roubar aos galegos e as galegas, que me veñan aquí e me digo argumento para que o que estou dicindo seixa unha injuria, unha calumnia ou o que sea. Isto é un robo e podría poñer moitos máis casos. Porque a afirmación nunca aprobada con datos de que a xestión privada é máis eficiente, pois é a que serviu para, dun xeito opaco, sin información, saquear este país. O milagro económico de Aznar non foi outra cosa que facer isto multiplicado por moitas veces con Telefónica, cas eléctricas, etc. Si a xestión das estradas no Estado español e en Galicia fose pública, habería un modelo que sería o normal, sería haber unhas estradas máis rentables e outras menos rentables. Co modelo da privatización do Partido Popular, en vez de haber unhas estradas que compensen a outras que non son tan rentables, o que hai é unhas estradas rentables en máis privadas e unhas estradas que dan perdas en máis públicas. E se iso non é a socialización das perdas e a privatización dos beneficios, que veña Dios, tocando un son moi amigo de Oesa. Entende? Eso é o que pasa neste país. E acaba de pasar cas autopistas. Ademais, co agravio comparativo de que os galegos vamos ter que pagar, vamos ter que pagar as autoestradas rescatadas nas comunidades, casualmente, de Valencia, de Madrid e de Murcia, donde goberno eficientísimo el goberno popular. E os galegos vamos ter que pagar igual que os murcianos, os valencianos e os madrileños. Entón, isto é unha estafa, pero a gran escala, non? Porque, que vantaxes podería ter a xestión privada dunha infraestructura? Podería ser que a empresa privada asume riscos. Neste caso, ningún. Ten garantido os beneficios a todo 2048. Suba ou baixe ou non pase ninguén pola autoestrada, ten garantido os beneficios. Por tanto, a asunción de risco non o dá forrando. A competencia, a libre competencia, na AP9 non hai competencia posible. Non hai competencia posible. E, por último, iso que chaman vostedes o know-how das empresas para externalizar. Fai falta moito know-how para xestionar unha autoestrada, para pagar plusvalías de 852 millóns, para pagar nos últimos 7 anos 600 millóns de beneficio. A quen queren engañar? É que eu xa non sei por que fago pago dando argumentos. Se é unha estafa, un roubo, hai punto, pelota. E, vamos, os datos xa aquí se diron, e entón, o que nos pedimos é, sempre parece que falamos moi tarde, con moita antelación, estas decisións tomadas por gobernos populares no ano 2000 e 2003, que blindan os beneficios, evidentemente teñen posible marcha atrás. E polo menos o que nos solicitamos é que
xa que non se fixo no momento darle á cidadanía información a que estamos dando agora os datos os que se privatizan, polo menos se faga unha avaliación e se exixan responsabilidades políticas a que permitiu estas decisións que tantos millóns nos están costando os galegos e galegas. Nada máis, o noso apoio total a esta iniciativa, nos queremos que sea igual. Sí, señora presidenta, normalmente me quedo corto, se me deixa un segundo, xa remato. Se hai vontade política, estas injusticias hai maneiras e hai mecanismos para facelo. Non é nada inevitable. En procura do interés xeral pode ser rescatar a autoestrada, unha autoestrada amortizada que nos está costando millóns de euros a todos e todas. Moitas gracias.